mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Marcho que teño que estudiar. Vai ao vai que boa falta che fai. Pero pareceme a min que para estudiar primeiro hai que aprender a ler, non coviñas. Que vai estudiar ese zamañoco? Que deixou a escola con 7 anos e repetiu parabolitos 4 veces. Bueno, non vos reades moito que estudiar igual tamén tedes que estudiar vos, Se queredes seguir indo ao mar, vai. Logo. Eu estou de acordo que para estudar primeiro hai que saber ler. Pero para ler, primeiro hai que pousar a vista enriba das letras, estamos de acordo? E vos polo que se vende non viste o cartel que leva aquí posto 4 meses. Curso de mariñeiro pescador. Na aula da confraría de pescadores. Indispensable o título para poder embarcar. Comezo das clases 20 de febreiro, exames finais 20 de... Pasado mañán, xa. Manda carallo a quedar en terra pola merda dese título. Nós, que somos os millores no noso oficio. A quen dixo que vai quedar eu en terra? Ese examen aprobou eu coa punta da gaita. O que me extraña é que non me chamaran a min para dar as clases. O malo va a ser ti. Porque supoño, Pinto, que ti saberás... A ver, cal é o número de nasas permitidas por embarcación de menos de 12 metros de eslora? Di. Ese sei neo, as que collan a bordo. Non dixas barbaridades. O número de nasas permitidas a bordo depende das viaxes que podes facer. Se xas largas dentro do porto, ainda podes levar 5.000, Son 40 nasas por tripulante con un máximo de 100. Correcto! Moi ben, Zacarías. A ver outra. Medidas de seguridade obrigatorias a bordo. Cala! Non me digas nada que eu teño na punta da lengua. Un casco. Ese é básico, bengalas, chalecos e botiquín. A ver, por favor, abrid o libro de consulta pola páxina 20. Fauna mariña. A ver que me pode dicir a que familia pertence o pulpo. O pulpo, os pereiras. Manolo dos pulpos non, atorrante. Refírese ao pulpo animal. O pulpo é un peixe crustáceo que pode ter 7, 6, 5, 4 raios e así sucesivamente. Todo depende se hai ou non hai un congro cerca dele. Non. En realidade, o pulpo é un molusco cefalópodo. Pero que saberás ti do músculo do pulpo se o único que che deixa comer a tua muller é a cabeza? A peso pagamos nos unha pasantía? Señor Pinto, non lle digo máis, A próxima vez se me va vostede a clase, Bueno, vamos a ver, páxina 28. Seguridade a bordo. Que me pode dicir o que hai que facer nunha situación de hombre al agua? Todo o cuerpo sumergido experimenta un empuje hacia arriba, que se igual ao piso do líquido desalojado. Bueno, Pinto, aquí tendes os resultados dos controles que vos fixen. Ti tes un 4,5. Compensável. E Coviñas, home, por saber só sabe o principio de Arquímedes. Pero ten unha letra tan bonita e redactouno tan ben que non tuve máis remedio que poñerlle un 8. Prof, se saquei un 8, poderei ir ao recreo. Eu penso que se ides concentrados e poñendo un pouco pola vosa parte, aprobades sin dificultade. Que, Raimundo? Que? Como foi o conto? Aprobastes ou non? Como dixo don Zacarías, tivemos que poñer nós algo da nosa parte. Eu, unha folla de bacalao. E este calandracas, 4 kilos de percebes. Pero aquí tes o título. Diploma... Que carallo título, en que carallo título? Non, vos de ler, xo decía eu, Diploma pola participación no tiro de corda. Isto daban unha festa do ano pasado. A ver quen carallo vos enseminou. Un tal don Armando Guerra. E logo Armando Guerra non é o cuñado do Zacarías. Raimundo, vai preparando a poza con sai caldeirado. Derrape. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros.
mariñeiros. Para mariñeiros, nós.